Agardábase que a edición deste ano da Festa da Ameixa viñera acompañada de polémica e así acabou acontecendo. Tras a ausencia do alcalde de Vilagarcía nos actos máis protocolarios do evento, a organización da festa acusou de intento de boicot. Dende a confraría carrileixa botan man dos estatutos da Orde da Ameixa para defenderse. Indican que nada cambiou con respecto a anos anteriores e que o nomeamento da subdirectora xeral de Acuicultura e non de Alberto Varela como cultivador maior foi unha decisión da Xunta Directiva. Finalmente decidiu como foi sempre, que fora a Consellería do Mar, unha vez que había confirmado que iba a asistir, que fora ela a que representase o papel de cultivador maior. Villanueva entende que o alcalde non se pode acostumar a algo que non lle pertence. Aproveita para cargar contra a súa actitude. Me parece unha pataleta, me parece un capricho moi pouco propio dun alcalde. Con todo, asegura que o rexedor estaba convidado a formar parte da festa e indica que no caso de que asistise mesmo tería opción de falar ante o público. Ele estaba invitado á festa como o alcalde de Vilagarcía que é, e con todo o respeto e guardando as formas e tragando moita saliva e tragando sapos e culebras, por decirlo de alguma forma. Así que entende que o que lle ocorre ao rexedor é que non quere apostar pola festa da Ameixa. Di que así o demostrou con todas as trabas as que se tiveron que enfrontar e que, segundo apunta, tiña que resolver o Concello como facilitar un palco, xeradores eléctricos, cadeiras ou mesmo atril para os discursos. El non aposta, por moito que diga que sí, os feitos non demostran. Os acabo de enumerar algunhas das carencias que hubo na festa, o sea, na celebración da festa, pero son carencias que son propias de, xa digo, de neno pequeno, que eso non se fai. Villanueva reitera que se sente arroupado polos veciños de Carril e que mesmo recibiu numerosas peticións para non convidar á festa o alcalde Vilagarcía, algo que finalmente fixeron, segundo argumenta, respectando as normas protocolarias.